O incremento de roubos deste pasado verán na Pobra e en Boiro fixo que a Garda Civil iniciase unha investigación que deu como resultado a detención nos últimos días dun total de 4 persoas, 3 varóns e unha muller, todos eles con domicilio en Boiro, como presuntos autores de varios delitos contra o patrimonio. Foi no marco da Operación Larpeiros. Os axentes do Instituto Armado conseguiron descubrir, axudados tamén da colaboración cidadá, que aportou información primordial para a resolución da investigación, o seu modus operandi, que consistía na vigilancia dos posibles obxectivos e, unha vez elixidos, accedían a eles en horario nocturno, sen importarlles causar grandes estragos para facerse co botín. Segundo os datos aportados pola propia Garda Civil, os efectos e os danos ocasionados superan os 80.000 euros. Os 4 detidos, xunto con todos os efectos recuperados na operación, foron postos a disposición do Xulgado de Instrución de Garda de Ribeira, que decretou o ingreso en prisión para 2 deles.